O Magosto regresou a Lousame con forza e cunha gran dose de solidariedade. Medio milleiro de persoas participaron este fin de semana no Magosto solidario coa Cruz Vermella de Noia, organizado polo Concello de Lousame. 5 anos despois da última edición, o Magosto volveu converterse nunha festa de convivencia e solidariedade. As persoas asistentes achegaron produtos de limpeza e hixiene persoal como entrada simbólica ao evento, unha doazón que irá destinada á Cruz Vermella de Noia. Como agradecemento, o Concello repartiu vales por castañas, choripáns e chocolate con churros para os máis pequenos. A música do grupo local O Son do Pote puxo o ritmo a unha tarde chea de bo ambiente, onde non faltaron xogos para os máis pequenos e castañas para todos. O evento contou tamén coa presenza de representantes da Cruz Vermella e varios membros da Corporación Municipal. O Departamento de Cultura xa prepara a próxima cita, o contacontos O Lobo Feliz, unha actividade para nenos e nenas de 3 a 8 anos que terá lugar o venres 14 de novembro na Casa da Cultura.